Bos días. Ok, bos días. Benvidos ao webinar do programa Gastronomía do Camiño impulsado por Turismo de Galicia. O programa Gastronomía do Camiño nace co obxectivo principal de ofrecerlle ás empresas de restauración de Galicia ferramentas e conceptos que lle permitan mellorar as súas praxes de cara a unha transformación sustentable dos seus establecementos. A través destes webinars tentaremos reflexionar sobre valores máis demandados polos clientes na actualidade e como adaptar esas novas demandas aos nosos negocios, entre outras cousas. O webinar de hoxe ten por título Eficiencia enerxética e refugallos e pertence á serie de 9 webinars que iniciamos en 2021 e continuamos agora. Agora, como en aquel momento, será Rocío García de Slow Food Compostela quen dirixirá a charla. Bo día, Rocío. Bo día. Recordarvos a todos que os que participades nos webinars que a sesión está a ser gravada desde este momento e que a teredes subida a nosa canle de YouTube CSHG Teleformación a partir de mañán xoves. De todas formas, os enlaces vos daremos dentro do portal da plataforma de Teleformación, que é onde poñemos todo o material dos webinars. Tamén recordarvos tamén que agora, durante a sesión, vamos a utilizar o chat como elemento para facer as cuestións que querades facer a Rocío. Ten en conta tamén que tedes que seleccionar destinatario todos para que todas as preguntas cheguen a todos os que están asistindo ao webinar, vale? Por último, solamente recordar que unha vez finalizado o webinar, nos vindeiros días vos daremos acceso á plataforma de Teleformación de Turismo de Galicia, onde ubicaremos a presentación, o test de autoavaliación do webinar para obter o certificado correspondente e nada máis. Bo día, Rocío, queda nas túas mans, queda o xiro o webinar. Bos días a todos, benvidos aos novos que se coñecen a este tipo de sesións. Outra vez, penso que xa hai algúns repetidores que xa vin sonar o nome de outras veces, así que nada, benvidos, é un placer empezar outra vez con este tipo de formación que xa iniciamos no 2021. Este vai ser o meu último... Sí, están a preguntar, sí que se facilita o justificante de facer este módulo. Como vos dicía na presentación, este vai ser un dos módulos que se van a facer de eficiencia enerxética e refugallos. Parécenos moi importante que toquemos este tema, xa que imos a ver que temos cambios legislativos que nos van a afectar precisamente as nosas obrigas como empresa de restauración, de como xestionar estes residuos. Entonces, imos a ver unha información xenérica pelo que nos vaya para facernos unha idea de como temos que empezar a cambiar esta mentalidade na xestión de todos estes refugallos. Sempre me gusta lembrar que non teño ningún tipo de problema porque me preguntedes, e máis, eu agradezo que se me pregunte, non hai problema porque me preguntedes no momento, se queredes deixar a pregunta para o final ou imos a ter como dous bloques separados, se queredes que fagamos un repaso cando rematemos un bloque, se non polo chat podedes facer a pregunta, se non a podo ver no momento, en canto a vexa, prefiro respondela e que quede a dúbida clara, que non ir acumulando dúbidas para que se nos acumule información, vale? Entón, sen máis, imos empezar ca presentación, que, como vos dicía, está titulada Eficiencia enerxética e refugallos, porque imos a tocar estes dous puntos, e porque, ademais, como imos a ver, están moi relacionados unha con a outra. O primeiro que quero falar, non sei se me deixa... Non me deixa... sí que me deixa pasala, vale. Pois imos a empezar a falar do que sería a eficiencia enerxética, é dicir, dentro do noso restaurante entendido como empresa, entendido como un propio local, temos que ver como estamos a xerar este consumo enerxético. E unha fonte moi importante deste consumo enerxético vai vir precisamente do que sería o propio aloxamento, é dicir, a propia instancia onde está esa sala e onde está esa cociña, pero sobre todo onde está esa sala, que é o que moitas veces nós queremos calefactar.
Entonces, se pensáramos nun futurible, imos empezar de mellor a peor, non? De todas as situacións, se nós empezáramos nun futurible pensando que poderíamos facer ese restaurante de cero, se temos un local, temos un terreno, podemos construir, vale? Como poderíamos facer este restaurante para que fose o máis agradable e o máis económico a longo plazo para min? Pois, indudablemente, facelo de xeito que consumira o menos posible. E para iso xa temos certificacións pensadas para edificación, que están dimensionadas para que esas casas sexan... perdón, hai unha pregunta nun chat. Sí, sí que hai máis participantes que José Crecente. José, pregúntame se hai máis, sí que hai. Eu polo menos vexo máis participantes. Pois como os decía, se nós estamos pensando como sería esa casa, non podes escoitarme? Non me escoitas? Ou é que non podes falar ti? Vale, as preguntas teñen que ser contestadas neste momento polo chat. Se me queres facer algunha pregunta ou suxerencia, tela que escribir polo chat, por onde me estás a falar. Vale. Pero penso que non vas poder comunicar de viva voz. Esa é a pregunta. Vale. Vale, pois como vos decía, este tipo de certificacións o que me avalen é que estas construcións están feitas dun xeito totalmente sostible. Unha das máis empregadas que imos atopar a nivel internacional serían a certificación BREEAMS, que están pensando precisamente para este tipo de vivendas ben orientadas, ben ailladas e que teñen uns consumos enerxéticos mínimos. E logo estaría a certificación LEED. Andas certificacións que están pensadas máis ou menos dun xeito parecido, podemos atopalas en obra nova ou en reforma, que esta é unha parte moi interesante. Pensemos que o mellor nós chegamos a ser pois, eses donos dese local, non vamos a facer o local de cero, esta é a realidade, seamos realistas, a gran maioría dos casos xa contamos cun local que está prefabricado, pero podemos facer unha reforma, invertir en esta eficiencia para que realmente esa estancia sexa o máis confortable posible e consuma o menos posible. De feito, LEED, por exemplo, ten un apartado de certificación específica precisamente para a restauración, pensando como vai ser esa ocupación, como vai ser eses custes enerxéticos e como van a ser esas demandas específicas que van a ter un local de restauración. Non é o mismo como teño que calefactar ou como teño que aislar unha casa que está habitada por unha ou dúas persoas que un local que nun espacio máis ou menos pequeno poden caber ata 100, vale? Esas necesidades hai que distinguilas, son moi específicas, por iso nós o día de mañá, inda que non mercamos, se por exemplo imos a lugar e a día de hoxe atopamos xa en Galicia varios edificios que conten con esta certificación, pois é moi interesante que se atopamos con algún, valoremos que esta certificación a min a medio e largo plazo me van supoñer un aforro de cartos, vale? E sobre todo unha sensación térmica moi agradable. De feito, hai algún comedor de colectividades bastante grande, dunha ocupación de 1200 comensais todos os días en Galicia, que eu coñezo, que ten a certificación LEED, e para que vos fagades unha idea, imaginade, pois un comedor de 1200 personas, canto pode ocupar, non ten ningún tipo de calefacción. Está pensado de tal xeito para aproveitar toda a calor, toda a luz que entra, as luminarias están moi ben orientadas, para que ca propia calor que emitimos nós, as persoas, os comensais que están a ocupar todos os días, xa está a caldear esa habitación e despois no brao está tamén illado que non chega a favar, que está en unha sensación térmica agradable. E isto que queremos conseguir, e vou repetir moito ao longo desta parte, non queremos conseguir ou acadar unha temperatura en concreto, o que queremos é conseguir unha sensación térmica dentro da habitación que sexa agradable. A última certificación que vos quero falar é a que está aquí embaixo, que se chama Passive House, e que está pensada como as outras, pero cunha pequena volta, vale, a maiores. Hai un pequeno illamento a maiores que fai que esa casa teña como un abrigo enorme, como se fora un abrigo da neve, vale, super gordiño, clásico como en plumas da cama. Que fai este tipo de illamento? Que non pase absolutamente nada de aire. De feito, estas casas non teñen fiestras que se poidan abrir.
Hai outra persona que se está a queixar de que non pode desactivar o silencio. Penso que vos non podedes intervir oralmente de palabras. Se queredes intervir, tedes que escribirme algo no chat. Se queredes facer unha pregunta, podedela escribir e eu, en canto a vexa, xa respondo. Vale, gracias. Entón, como vos dicía, o tipo de Passive House está pensada para que non se poidan abrir as fiestras. Temos luminarias que me permiten entrar a luz e que me permiten entrar esa enerxía de fora, pero como moito podemos ter 20 centímetros cuadrados en toda a fachada onde poida entrar o aire. Ese aire está renovándose constantemente, está filtrándose de feito para que se teñen algún problema de polen externo non entre e todo, pero non podemos abrir esas fiestras. Eu personalmente é un tipo de estándar que nunca recomendaría para restauración, porque pensade que está pensado para facer como unha especie de forno, vale? De que toda a enerxía que está dentro, ben sexa de calefacción, ben sexa das persoas que estamos a emitir ese calor, ben sexa da luz que está entrando, se acumule e non saia. Imaginado que pode ser este tipo de estándar que está pensado para Centro Europa, por exemplo, está moi ben, ou se temos pois, un restaurante, unha casa rural, por exemplo, non sei, na montaña de Navarra, estupendo, vamos a ter unha sensación térmica moi confortable. Pero imaginade que temos este tipo de casas nas Rías Baixas, no Brao, con 100 comensais. Pois teríamos literalmente un forno dentro, vale? Este tipo de certificacións están pensadas para viviendas domésticas ou para outro tipo de oficinas, pero non para a restauración. Entón, unha vez que máis ou menos vale, unha vez que máis ou menos teños claro que se tivéramos o futurible de poder facer o noso restaurante de cero, este sería o estándar que queremos conseguir, unha lit, unha briam, se xamos realistas, na gran maioría dos casos non podemos facer unha intervención dende cero, pero ás veces temos a posibilidade de facer unhas pequenas intervencións arquitectónicas que nos permitan mellorar esa eficiencia bueno, pues do restaurante que temos. Por exemplo, poñovos aquí un caso que xa coñecemos todos, que sería unha instalación de placas solares. Este sería unha instalación de placas solares fotovoltaicas, tamén poderíamos ter unhas placas solares térmicas que nos estarían a quentar auga. Decirvos que claro que esta auga podería funcionar ou ben para a calefacción da propia sala ou ben para a cociña. Para a cociña, no caso de restauración, vexo insuficiente. Está pensando máis ben para un consumo doméstico. Eu, no caso de restauración, aconsellaría moitísimo máis un tipo de placas solares fotovoltaicas. Se temos esa posibilidade, pode ser un aforro enerxético moi importante pensando con todos os custes que temos de cámaras frigoríficas, de climatizacións que nos poden vir moi ben. Pero aínda que non podamos poñer placas solares, que xa tamén é unha inversión, ás veces podemos facer pequenas intervencións que me poden axudar moito outra vez a esa sensación térmica. Por exemplo, imaginade que tedes unha fachada que no Brao mete moitísimo calor, porque está orientada moi ao sur e porque nos meses centrales do Brao entra moitísima luz. Bueno, pois nós poderíamos poñer algo tan tonto como un toldo, vale? Poderíamos poñer algo como un parasol, algo que nos ampare, que nos dea esa sombra, esa protección, ou, por exemplo, sen chegar a poñer un parasol, que en moitos casos ás veces necesitamos unha licencia do Concello, inda que vos pareza increíble, ou ás veces incluso un permiso específico do arquitecto que fixo esa fachada para facer unha intervención en fachada. Ás veces, se nos temos un xardín, por exemplo, empregar para sombrear árboles caducifolias é unha solución moi boa. Por que? Porque nos meses centrales, onde teño moito sol, esa árbore vaime estar amparando toda o exceso de sol que me está entrando polas fiestras. En cambio, no inverno, como esas follas van caer, vanme deixar esa luz, polo tanto, axudará a aclimatar e axudará a que teña unha sensación lumínica dentro agradable, vale? Iso que queremos conseguir con este tipo de intervencións vegetais. Pero, como vos digo, podemos facer pequenas intervenciones que nos axuden moito a ter dentro unha sensación térmica agradable. Se nós temos unha parede, o contrario, aquí estábamos falando dunha parede que mellor está moi ao sur e moi iluminada, unha parede que está ao norte con moita humidade. Facer un bo mantemento desa parede é fundamental. Todo o que sexa eliminar un foco de entrada de humidade vai ser unha peza moi importante. Se temos unha pequena greta, se temos un recebado que xa empeza a estar un pouco vello, cascado, que nos está metendo humidade, bueno, pois
somente con pintar, somente con darlle ese pequeno mantenimento, vamos despois a ter un retorno enerxético dentro bastante importante, máis do que pensades. Esas pequenas intervencións que ás veces non lle damos ese valor teñen moito peso. E por iso vos digo, por iso vos estou a dicir todo este rato que o importante non é a temperatura. Ás veces, que sobre todo cando temos un termostato, estamos obsesionados con ter un grado en concreto de temperatura dentro. E nós o que queremos é outra cousa, o que queremos é un confort térmico. En Galicia, o confort térmico non vai vir dado polos grados, senón pola humidade. Ese vai ser o hándicap que nós temos na nosa terra. Se nós estiveramos a aclimatar unha sala que estivera en Castela, pois en Castela teñen moito frío no inverno e ao mellor están a baixo cero durante todo o día, zonas como Burgos, como, bueno, pois todos vimos as fotos non do telediario no inverno, pero non teñen tanta humidade, pero nós sí. Entonces, esta humidade que nós temos que controlar. Como vos dicía, se temos unha pequena pingueira mellor no almacén que non lle damos importancia, estános a meter humidade. Se nós temos un mal mantemento de fiestras que nos está a filtrar esa choiva, esa bruma, estános a meter humidade dentro. E a humidade é que nos va a dar unha sensación térmica máis desagradable. Eu, por exemplo, podo estar nunha habitación a 21 grados co termostato e teño unha humidade do 55%, por exemplo, estou ben, estou quentiña, estou borna, non teño tampouco unha sensación de calor afagante, pero bueno, estou agradable. Se teño os mesmos 21 grados e teño unha humidade relativa dentro da estancia dun 75 grados, dun 75%, perdón, ca mesma temperatura de 21, xa teño frío, xa teño tiritera, xa estou desagusto, xa pareceme que me quero tapar máis, vale? Entonces, cando eu teño ese tipo de problema, a solución non é subir o termostato para ter máis calor. Se eu non baixo a humidade e lle meto moito calor, o que teño é unha sauna, vale? Vai ser o mesmo. Vou ter a sensación de sauna, estou a desagusto e non entra un calor, vale? Entón, ás veces, se eu xa teño un sistema de calefacción, pero vexo que non me chega por esa sensación térmica, ás veces é mellor intervir cun deshumidificador que con outro suplemento de calor, vale? E como vos dicía, atopar todas as entradas de humidade que poda ter nesa sala. Hai algo que sempre se nos esquece, que é moi tonto, que é, primeiro, que nós estamos a falar, que estamos a comer, que estamos a emitir vao, polo tanto, sempre que poidamos ventilar esa sala, é algo que desgraciadamente co COVID xa tivemos que facer de xeito obligatorio, pero bueno, hai que manter eses hábitos de ventilación. Non ventilar constantemente como co COVID, non estar no inverno cas fiestras abertas como chegamos a ter que estar, pero sempre que poidamos no inverno, nas horas centrais, a lo menos un momento, ventilar esa sala, vale? Que todo ese vao de todos eses comensais saia fora. E logo hai unha cousa moi tonta que nunca facemos que é o tema da choiva nos zapatos e nos paraugas. Para que vos fagades unha idea, eu participei fai anos nun proxecto de eficiencia enerxética dentro da universidade e houve unha facultade que únicamente con poñer na entrada, na recepción, un felpudo xigante, unha alfombra, que ao pasar os zapatos xa foran como cepillándose, quedando esa humedad que traían de fora, e que os paraugas quedaban nese hall, deixaban de meter toda esa humidade que nós arrastramos na roupa e que ademais ese parauga vai pingando dentro. Parécevos unha tontería, pero ese tipo de intervencións axudan a baixar grados de humidade dentro da casa. E iso, bueno, dentro da estancia, perdón. E iso que nos vai dar realmente a nós un confort térmico. Fixádevos no barato e no fácil que é facer e canto podemos aforrar de electricidade ou de gasóleo se temos que estar a subir varios grados de temperatura para que nos estemos agradables. Eu teño na miña casa, por exemplo, que non funciona, isto non valería para unha intervención nun restaurante, pero para que fagades unha idea, teño esta estación, mini estación meteorolóxica que me está a medir a temperatura e os grados que teño. E como vos digo, cando teño unha sensación térmica desagradable, o que procuro é ventilar para baixar a humedade en vez de subir grados. Cal é realmente a temperatura que eu quero acadar para estar a gusto? Pois o que quero conseguir é, no inverno, estar sobre 21 grados. É o que non me di o código técnico, é o que me vai facer realmente ter uns custos máis ou menos á línea. E no brao, a 25. En Galicia, para que non estemos dentro dun local a 25, non precisamos ningún tipo de aporte. É moi raro o restaurante que teña que ter un aire acondicionado no verán.
case sempre con ventilar ou, como vos decía, con poñer un pequeno sombreado na fachada sur, xa acadamos. Aquí non temos temperaturas moi altas, pero no inverno sí que temos que ter un sistema de calefacción. Pero, como vos decía, controlar a humidade. E, bueno, esta é un pouco, sei que son moi pesada co tema da humidade, pero que para min é fundamental que entendamos que este é o foco de frío e non o de temperatura. Se podemos estar así a 21 inverno, a 25 no verao, é onde vamos a forrar. Se empezamos a querer subir moita temperatura no inverno e chegar a 24 e 25, tedes esas pequeñas variaciones de grados, se nos van supoñer un custe enerxético e de cartos tremendo. E no verao tamén, se queremos baixar moito de 25, eses pequenos grados que lle queremos quitar a calor vai supoñer unha inversión eléctrica e de custes moi elevada. Non sei se quedou máis ou menos claro esta parte. Non sei se hai algunha pregunta. Creo que non. Pois entonces vou pasar, vamos a seguir dentro da presentación, porque senón me enrollo moito e pasamos moito de tempo. Entón, outro punto que para mí me vai consumir moitísima electricidade é, isto penso que estamos xa casi todos o día, é o tema da iluminación. Na maioría dos locais xa se fixeron estes últimos anos unha intervención en eficiencia enerxética, onde moitos cambiaron todas estas luminarias antigas, todas estas lámparas, estas bombillas que tiñamos de incandescencia, por outras de baixo consumo, como poden ser unha tipo LED. Penso que é unha intervención que xa se fixo desde fai moito, non é moi costosa, inda que moitas veces temos moitas luminarias nun local medianamente grande, sobre todo na parte da sala, pero, bueno, esta pequena intervención de cartos que podemos facer ao longo e medio plazo sí que nos aforra moito. E logo, detectores, que tamén podemos atopar en moitísimos restaurantes, en zonas como pasillos, como baños, que non están moi habitadas en moitos espacios do tempo, non? Ten unha ocupación puntual, entonces únicamente se acenden cando detecta que hai unha persona polo medio. Bueno, pois este tipo, como vos digo, son intervencións que non son tan custosas como poden ser aillar unha fachada ou cambiar unha fiestra, pero que nos poden aforrar moitos cartos en electricidade. E, por suposto, o tema dos electrodomésticos. Os electrodomésticos, que, claro, toda a maquinaria profesional que temos que ter nunha cociña é moi custosa, non é tan fácil como cambiar as lámparas por outras de LED, pero sí é certo que a día de hoxe casi todas as cociñas, a medida que van cambiando os electrodomésticos, se adquiren electrodomésticos de novos modelos que, de xeito xeral, xa son máis eficientes. Entonces, dentro do posible, renovar todos eses electrodomésticos cando poidamos e invertir en un que agora me obrigue ao mellor a gastar un chisquiño, non moito máis, pero un chisquiño máis, pero que a longo plazo me vai a forrar moitísimos cartos. Esta é unha das claves que podemos facer. Dicirvos que vai cambiar o etiquetaxe de todos os aparatos electrodomésticos. Ata agora o que atopábamos era esta etiqueta que vemos aquí, non sei se vedes o rato, onde estou señalar, que é a etiqueta da esquerda, onde tiñamos aparatos que comenzaban no máis baixo no D, que serían os que máis contaminaban, ao principio chegaban ata a medida que se foron facendo electrodomésticos máis eficientes, foron añadindo clases A+, A++, A3+, pero denos de conta que isto era moito máis por parte da Unión Europea. Houve unha revisión porque non era claro, xa o consumidor non entendía exactamente cal era a gama de electrodoméstico máis alta que podía topar, polo tanto, os novos electrodomésticos que vos encontrades van ter este novo etiquetado, que sería o da dereita, donde vai ter unha gama que vai da A letra G, e a máis alta que vamos a topar a día de hoxe vai ser a B. É dicir, se eu mañá quero mercar isto sería un caso dunha neveira, por moito que busque unha A, non a vou atopar no mercado. Como moito, vou atopar unha B. Por qué? Porque, como vos dicía antes, a medida que apareceron modelos máis eficientes, que deuse sin nomenclatura, neste caso, fixeron unha previsión e deixaron a A para o estándar que se pode acadar o mellor de aquí a 5 ou 10 anos, onde podemos atopar electrodomésticos cada vez máis potentes, pero que teñan un consumo enerxético xa máis controlado, vale? Polo tanto, lembro-vos no novo etiquetaxe o frigorífico, o lavavaixelas ou todo tipo de electrodoméstico que podamos atopar no mercado sería unha B. E cámaras frigoríficas.
que isto tamén é un foco de consumo tremendísimo, totalmente necesario dentro do funcionamento dun restaurante. Entón, na medida do posible, temos que ter as cámaras o máis quentes posible, repito, pero tendo en conta que o primeiro é os alimentos. Moitos de vos, cando falamos con todos os restaurantes que participan nesta campaña, os que se lle fan unha enquisa, moitos de vos traballades con, por exemplo, xeados ou traballades con mariscos, no que claro, o APC ten que ser moito máis estricto, entonces baixades máis as cámaras para asegurarvos que ese alimento este en perfectas condiciones. E esa é a boa praxis. En todo o que vos conte de eficiencia enerxética, en canto xa empezamos a tocar o tema do alimento, a seguridade alimentaria ten que ser o primeiro. Nas seguintes webinars que vamos a facer, que xa vai ser a miña compañera especialista en seguridade alimentaria, xa vos vai facer moitísimo fincapé neste punto. Eu somente quero vos lembrar que no mesmo que se eu teño que calefactar unha sala, en canto teño que subir máis grados, empezo a consumir moito, en canto baixo as cámaras dun punto para baixo, xa empezo a consumir tamén moitísimo. Entonces, se un alimento pode estar a ese mínimo legal, ímolo ter ese mínimo legal. Se vemos que temos que baixar ainda máis, que prime a seguridade alimentaria, vale? Pero o único que saibades que refrixerar demais sen unha necesidade real vai facer que consumades moitísimo máis. E outra cousa que ás veces nunca temos en conta é que nunha neveira, nun frigorífico, canto máis baleiro está, máis gasta. Que é algo que nos parece ás veces un pouco incluso contradictorio, non? Parécenos que ten que enfriar máis cousas e que vai gastar máis, pero non. O que máis lle consta a neveira enfriar é o aire que ten dentro. Canto máis baleiro, máis aire. É o que máis lle vai custar robar enerxía. Polo tanto, se eu teño, por exemplo, dúas cámaras que están as dúas a media capacidade, vaime consumir moito máis que eu apague unha e que poña, se podo mezclar eses alimentos, todo na mesma, vale? Canto máis ocupada este, menos me vai a consumir. Algúnha pregunta toda agora con isto? Non, vale, pois entonces sigamos. Bueno, por último, xa para rematar, coa parte enerxética, dicirvos que nós podemos contratar algún tipo de proveedor que me ofreza unha enerxía que sea totalmente verde. É dicir, hoxe en día no mercado podo topar algún distribuidor de enerxético, unha empresa de electricidade, para que nos entendamos, que me venda, por exemplo, enerxía que únicamente se xere de enerxías renovables, ben sexa solar, bueno, pues eólica ou outro tipo de enerxías que se consideran renovables, vale? Entonces, se nós temos esa sensibilidade e queremos contribuir a xerar menos contaminación, polo mesmo prezo podemos atopar distribuidores que me garanten esta boa orixe desta electricidade. E xa para rematar cos consumos, por último, temos outro consumo que tamén é bastante elevado nun restaurante, que serían os consumos de auga. E outra vez máis podemos facer pequenas intervencións moi doadas que me axuden a ter un custo de auga moito menor. Unha das primeiras, como podedes ver nesta villa, é a utilización de filtros, ás veces de aire, donde podemos o abrir o grifo, vai salir moita menos auga, moito menos caudal, pero nós imos a ter esa mesma sensación de poder empregar esa auga para que sexa para limpar, para, bueno, pues, para que precisemos esta auga. Por suposto, facer un bon mantemento das villas, que é fundamental. Moitas veces temos outra pequena pingueira que non lle damos importancia, que non lle damos valor, non a mantemos, pero ao final do día eso supón un custo con esas pérdidas moi importante. Entón, facer un mantemento das villas de todas as que temos no restaurante e facer ese bo consumo de auga baixa moitísimo toda esa incidencia e todo ese custe que temos que asumir ao final. E xa meténdonos na parte de refugallo precisamente, pero seguindo na liña do consumo de auga, o que podemos facer para a nosa limpeza, para contaminar menos esa auga que nos estamos a empregar, é utilizar algún tipo de produto de limpeza de baixo impacto. A día de hoxe no mercado podemos atopar moita oferta que contan cunha certificación, como pode ser esta que vos poño aquí, que se chama Ecolabel.
sería a etiqueta que me garante por parte da Unión Europea que ese produto que estamos a empregar ten un baixo impacto ambiental. Entonces, este tipo de produtos, como vos digo, a día de hoxe é bastante doado atopalos nos distribuidores habituais que podes atopar dentro da hostelería, e de feito, os que tedes algunha certificación do estilo da Q de calidade, xa tedes introducido este tipo de praxis xa pola propia normativa. Pero o certo é que cada vez máis vamos ir para alá, non? Incluso nos produtos de limpeza industrial, os sulfitos que sean menos tóxicos ou tipos de tensioactivos que sexan moito menos dañinos, é o que se está vendo a tendencia dos produtos que vamos a ter que empregar nos despois en restauración ou polo xenal na industria. Non é a única etiqueta que vamos a atopar, de feito poñovos aquí algún exemplo dos certificados que podemos atopar no mercado, como podemos ver que hai algún que se chama Eco ou Bio, Ecocerm, por exemplo, é unha das certificacións máis importantes que tamén vamos a atopar con moitísimos deterxentes, ben sexa de lavanderías, ben sexa de lavalouzas, pero como vos digo, a Ecolabel é a que está estandarizada a nivel europeo e a que máis podemos atopar. E seguindo con refugallos, que esta tamén me parece unha parte moi importante, chegamos aos refugallos que lle chamo celulósicos, é dicir, papel de cociña, servilletas, panos, todo este tipo de papeles que topamos moitísimo, que é un consumo enorme dentro das cociñas ou dos restaurantes. Vale, isto primeiro que vos teño que decir é que teño que consideralo un residuo orgánico, se antes consideraba que eso era un refugallo químico, isto é un residuo orgánico, pero temos que ter en conta que, aínda que é de pasta de papel, non é exactamente un papel. Volvo a topar tamén tipos de certificados que me garanten que a orixe destas servilletas é a correcta, é dicir, que veñen de bosques sostibles, que como podedes ver neste caso a Ecolabel aquí, o que me está a dicir é que no proceso de fabricación de papel está libre de cloro e que as emisións medioambientais van a ser o máis baixas posibles. No caso de PET, de certificación de materias de bosques sostibles tamén, podo atopar todo isto, pero a donde eu quero chegar é que este tipo de refugallos, que son orgánicos, o que nunca se pode facer é pensar que son papel. Cando nós tratemos de tratar este residuo que estamos a xerar, o que non podemos facer nunca é botalo o papel reciclado, que é un erro que eu atopo en moitísimas ocasións. Unha cousa é o papel, un folio, que eu vou empregar para facer o que sexa, e outra cousa moi distinta é a celulosa que está composta desta servilleta, vale? O papel que podo xerar nun restaurante poden ser desde as caixas, por exemplo, dos embalaxes que podo atopar, ou, por exemplo, na parte da oficina, pois que seguro que teño facturas, non sei, papéis, todo este tipo de papelería. Iso sí que podería ir o contedor azul, que vai ser o de papel reciclado. Pero a parte de servilletas e a parte de papel de cociña, tería que ir co orgánico. E, sobre todo cartón, todos os embalaxes que poidan estar sucios, que poidan ter, sobre todo, restos de grasa, nunca deberían ir, inda que pensamos que un cartón, a parte de papel reciclado, nunca podría ir para aí. Ten que ir a parte de orgánico. Todo o que poida ter esta pequena contaminación de grasas ten que se considerar directamente orgánico, porque senón é un problema a hora de reciclar o resto de papel. Estamos a contaminar o resto de papel e non se lle podía dar unha segunda vida. Non sei se isto quedou máis ou menos claro. Non sei se tedes algunha pregunta, os que estades no chat. Algún pode dicir algo, se quedou máis ou menos esta parte clara, se tedes moito papel nos restaurantes, a todo agora, que estades a facer cas servilletas? Non? Non hai ninguén por aí que me este a escoitar? Vale, pois entonces sigo, espero que quedara máis ou menos clara. Como vos dicía, cando nós temos este tipo de residuos que sei que a cociña se están a xerar moitísimo,
O que temos que facer é tratalos ca parte orgánica, co resto orgánico. En este caso, na maioría dos casos, ten que ir para, se podemos, unha das solucións que podemos dar para estes residuos sería o compostaxe. Neste punto teríamos que falar de moitas acepcións. O compostaxe como tal, penso que sabemos máis ou menos todos en que consiste. Exactamente. Manuel está a preguntar as servilletas e manteis para orgánico. Efectivamente, servilletas e manteis sempre teñen que ir para orgánico. O papel de cociña tamén, impepinable. É algo moi contaminado, sobre todo as servilletas, que ademais estamos a traballar con elas, non poderían ir nunca para o papel separado, vale? Entonces, unha das opcións que temos para tratar todos eses residuos orgánicos que temos nun restaurante sería facer compós con este tipo de restos. Por parte das cociñas xeramos moitísimos residuos orgánicos que podemos tratar, ben sexan mondas, ben sexan descartes, pezas, restos da propia cocción, que é dicir, hai moitísimas partes desa comida que se van a xerar como un residuo. Que podemos facer con elas? Se temos a opción de facer ese compostaxe, de facer esa fermentación deses residuos, teríase que mezclar con algunha parte forestal para ben, pero sobre todo, por moito que vos recomendo facer este tipo de tratamento, hai que ter un profesional detrás que me estea a controlar todo este proceso. Quero dicir, o facer compost non é únicamente poñer un contedor afora do restaurante e ir botando todos esos residuos orgánicos. Ten que ter un control de temperatura, ten que ter un control de prolificación de hongos, de fungos, ten que ter un control desa fermentación para que funcione ben e que despois, ao final, o sustrato que eu estou a xerar sexa un sustrato de calidade que eu podo empregar despois, pois ben en xardinería ou como abono dunha pequena horta. Na gran maioría dos casos, o compost que podo xerar dun restaurante únicamente como tal, se non teño un aporte forestal, non me vai valer para un abono profesional de horta, pero o que podo traballar con el, por exemplo, se teño un pequeno xardín, sí, para abonar ese xardín estaría moi ben. Estános a preguntar outra cousa, perdón. Estupendo, mira, xa teño aquí a Fátima. Os alumnos teñen unha pregunta. No caso de papel tintado en restaurantes que se utiliza para limpar, por exemplo, mesados, por ir no composteiro, ou que sería o lugar correcto? Vale, pois ese é un problema bastante grave, exactamente. O papel tintado pode ser un contaminante despois de compost. Entonces, a día de hoxe o que estamos atopando é que moitos materiales que se empregan despois en restauración xa teñen unhas tinturas que poden ser biodegradables e de feito podemos consumilos así, como tinturas biodegradables, que despois non me supoñen unha contaminación. De igual xeito, por exemplo, o papel que teñen algunha grapa ou que teña algunha pegatina tampouco se podería botar no compost, porque tamén sería unha contaminante final que pode ir para aí. Entonces, nese caso, se non se pode compostar, tería que ir no contedor xeral verde ou se temos varios contedores de compost ou de resto, no que sea no de resto. Se vemos que algo pode contaminar, tería que ir no de resto, vale? Nunca podría ir no compost. Como tampouco pode ir no compost outro tipo de cousas, como poden ser, obviamente, pilas, metales ou cosas por el estilo, non poden ir osos, non pode ir peles ou espinas de peixes, non pode ir sustancias que, inda que ao longo de moitos anos serían degradables, é tanto o espacio que necesitan para degradarse que poderían ser un problema nese compost. Por exemplo, antes falábamos do que papel da celulosa ten que pode ir a compost, pero se nós o que facemos é con todo ese papel que estamos a limpiar a cociña, que xa está húmido, o apelatonamos, facemos unha boliña e o tiramos ao compost, o que vai facer é proliferar fungos nese papel. Entonces, é moito mellor que en vez de mollalo en auga, o mezclemos xa na cociña, xa no cubo, con aceite, por exemplo, que cando vayamos a limpar as ollas, o mellor, antes de metelas o lavabaixelas para que non leven tanta graxa, entonces que se vaya desfacendo, vale? Que non quedan acumulacións dese papel, que non fagan pelotiñas. Entonces non van proliferar fungos nesa parte. Esa sería a correcta separación de residuos que podemos facer para que ese compost sexan un pouquiño mellor. Pero, como vos digo, a primeira vez que facemos compost,
imos a ter que ter algunha recomendación de algún profesional para que saia realmente ben. Senón, podemos facer un experimental, ir dándolle pasadas, pero nos vai costar un pouquiño, vale? Non sei se quedou máis ou menos a dúbida clara. Bueno, pois se quedou máis ou menos, sigo con este punto. Como vos digo, esta é unha parte moi importante do tratamento de residuos orgánicos. De feito, a normativa europea de economía circular é o que nos recomenda tratar de recuperar todos eses residuos orgánicos que poidan ser unha fonte de nutrientes despois, ben sexa para a xardinería ou para, se están ben feitos, para algún tipo de horta. Que outros residuos poden acabar aí? Vale, pois todos eses residuos que supoñen todos eses residuos que supoñen os restos dos comensais unha vez que se serviron. É dicir, se eu teño, imaginade que teño un restaurante que vai por platos, por racións, teño 100 racións diarias e non servín 20, vale, ese tipo de racións non teño nada que dicirvos. Podemos rexeneralas ou ben poden ir para os propios traballadores para comer eles, leválos para as súas casas. A día de hoxe temos opcións de ferramentas como poden ser To Go, outro tipo de ferramentas que me permiten vender a un precio un pouquiño máis baixo ao final do día para quitarme de todo ese sobrante, pero é comida que eu podo aínda empregar, porque é comida que non está servida e que non está contaminada. Cal é o problema? Unha vez que eu sirvo ese alimento nunha mesa, inda que eu non metera tan siquiera o tenedor, esa comida que eu estou a falar en riba dela, estou a comer, acerco o tenedor aí, xa está contaminada. Entonces esa comida tense que tratar como un residuo. Volve ser unha comida que, se lle quitamos a parte que non compostaría, vai moi ben tamén para ese composteiro. É o xeito de tratala. No caso de que non se teñamos composteiro non se pode tratar, ten que ir directamente para orgánico, vale? Isto non nos queda outra. É un residuo que é moi bo para compostar, que funciona moi ben, é precisamente todos os refugallos que temos de café. É que é un residuo que en todas as cafeterías, en todos os restaurantes vamos a ter moitísimos. Os pozos de café funcionan por si mesmos casi xa como compós. Valen moi ben para homoxeneizar toda a mezcla e incluso a veces en xardinería pode funcionar casi como a nutriente directo ou ás veces para controlar algún tipo de plagas. Polo tanto, penso que é o que fan na gran maioría da restauración, pero traballar con cafés así, en polvo xa en granos. Quero dicir, inda que sexan granos, perdón, que non sexa este tipo de envases, que sexa un residuo que me quede co que poño traballar deste xeito. Entón, como vos digo, isto tamén sería un tipo de residuos que poden ir moi ben para o compostaxe. E o resto, xa sabedes, mondas, descartes de verduras que estamos a limpar, caldos, por exemplo, pero tamén controlando. Non podo meter moitísima humedade porque senón vou ter fungos nese compost, pero todo ese tipo de cousas funcionan moi ben para compostar. Que non podo botar en moitísima medida? Aceites, por exemplo, que é outro tipo de residuos que atopamos nas cociñas moitísimo. Todas estas grandes cantidades de aceites, sobre todo de freidoras, teñen que ser tratados e teñen que ser levados por unha empresa específica que me dé este tratamento deste residuo. Moito ollo, moitas veces, porque ainda que as freidoras e todo isto sí que xa temos esta mentalidade, pero ás veces cando abrimos unha pequena lata, eso tamén o facemos na casa, podemos ter a tentación de baleirala polo fregadeiro. Isto temos que ser conscientes do tremendo foco de contaminación que pode ser despois para tratar esa auga con toda esa carga de aceite. Tampouco podemos botar litros enteros de aceite, coller unha botella e botarlo nun composteiro. Sería un problema outra vez, non compactaría, toda esa mezcla non funcionaría ben. Polo tanto, este tipo de residuos teñen que ser tratados de xeito específico aparte. A parte das grandes empresas que poden tratalos, podemos atopar pequenas empresas a día de hoxe, moitas veces de carácter social, que aproveitan estes aceites para despois facer xabóns de limpeza. Nunca van a ser xabóns bueno,
para a pel, van a ser máis ben xabóns industriais, pero quero dicir que podedes atopar algunha pequena empresa, moitas veces de reinserción, ou que traballe con colectivos desfavorecidos, que podedes contactar, vos farían a recollida, moitas veces incluso gratuita, porque lle estades dando esa man, ou vos cobrarían unha pequena parte para levantar todo ese residuo. E a min a verdade pareceme un xeito moi correcto de traballar con el. E despois estaría a parte da xestión do vidrio. O vidrio que non podemos confundir con cristal. É dicir, unha cousa é que eu bote unha botella de vidrio e outra cousa que se me rompa un cristal imaginado dunha fiestra ou un plato, por exemplo, de porcelámica, nunca podería ir a este tipo de contedor. Este contedor únicamente pode levar vidrio, que é este tipo de material. Na gran maioría dos casos, as marcas comerciais, como, bueno, todos coñecemos algunhas, máis ou menos grandes, o que fan é, cando nos traen un novo produto, levan o que se lle chama o casco. Pero aínda así quedamos con moitas botellas que ás veces ese distribuidor non nos las recolle e temos que tratalas. Aquí o problema vai depender directamente do concello onde estemos. Se concello non ten unha recollida separada de vidrio, temos que botalo o contedor do resto. Pero se non, o que podemos é tratar, sobre todo se hai má restauración cerca, de falar co concello que instale este tipo de recollida selectiva. Por exemplo, aquí na zona bella de Santiago, o camión de recollida de vidrio non pasaba porque as rúas son moi pequeniñas e non había esa recollida separada, había unha recollida xeral que para uso doméstico estaba ben, pero imaginade os cascos que xeran en restauración en Santiago. O que se fixo foi un plan específico onde polas mañás sí que pasa, non é un camión máis grande, é pois unha solución máis cativa, pero sí que se fixo esa ruta. Dígovolo porque se realmente, inda que estedes nunha zona rural, ás veces os propios concellos, de feito, a día de hoxe xa teñen a obriga de empezar a cambiar este tipo de intervencións por parte da administración para tratar este residuo. É un residuo que xerades vos, sí, que a responsabilidade última é vosa, sí, pero que a propia administración pode facer un esforzo para que vos axude a traballar con el. Como vos digo, este é un residuo que ten que estar moi separado, non podemos mezclar nada que sexa de cristal, unha copa, por exemplo, que se rompe non podería ir aquí ten que ir únicamente vidro. E esta é unha parte moi importante, este logo que vamos a topar é o que me determina que algo sexa un envase. Exactamente, no caso de cristal como tal, todo o que ti poidas ter dúbidas, ou un punto limpo se tes a posibilidade, pero efectivamente non existen moitos, logo a maiores os puntos limpios, ás veces, como os teñen que pagar os concellos, non che deixan botar algo que sexa de orixe industrial. Por exemplo, se eu fago unha reforma na miña casa, non podo levar eses restos a un punto limpio. O punto limpio está pensado únicamente para uso doméstico. Entonces, se me rompe un plato na casa, podería ir co plato, vale? Ou ca copa. Pero cando eu son industria, se o mellor se chi chegas dun bar, pode che dicir, esta non é a solución, contrata un xestor de residuos. Que claro, non o vas a contratar por un volumen moi pequeno, ademais é un custo moi alto. Polo tanto, cando ti teñas dúbidas sobre un material que non sabes moi ben onde poñer, sempre o resto, sempre. Ese contedor verde que hai na maioría das cidades é a miña solución. Por qué? Porque ese contedor, que na 80% dos casos que temos en Galicia, vai acabar en Sogama. En Sogama, ese resto, vai nos separar nunha primeira criba manual e incluso todas as partes metálicas hai unha parte magnética que as vai a separar. Entonces, cando nos botamos aluminios, cando nos botamos latas, cando nos botamos cristais, cando botamos todos este tipo de materiais que non sabemos que facer, xa ali se lle dá a última separación e xa os tratan despois nos centros onde podan ser. Pero se botamos no orgánico únicamente ou no composteiro, van a ser un punto de contaminación. Como che digo, electrodomésticos pequenos, todo eso, eu non diría que vas por parte de un obrador, pero ti podes acercar o punto limpio e tratar de deixalo aí. Pero dúbidas, o resto, sempre. Como vos dicía, este logo indica que é un envase. E isto é unha parte moi importante. Aquí estou vos poñendo este exemplo de todos estes envases de café.
Eu personalmente, a min non me gustan este tipo de envases, os ambientais temos unha relación de amor-odio con eles. Eu sei que, por exemplo, para uso doméstico, que é onde están a gran maioría, aínda que últimamente estou ver en cafeterías moitas máquinas xa un pouco máis industriais que tamén os teñen, pero para esa pequena cantidade, pensade o que vos decía, isto para min casi non é un problema de residuo, casi é un abono directamente, isto é un problema moi grande de tramitalo, aínda que o aluminio se pode dar un reciclado, pero ten un custo enerxético bastante importante. E a maiores, todos os plásticos que teñen este logo, podo consideralos envases. Entonces, nese caso, seguindo ca liña que me está preguntando Fátima, o que son envases non iría o verde, iría o amarelo. Por que é tan importante que teñamos isto en conta? Porque eu, por exemplo, o mesmo que vos poñía o caso de que o cristal tería que ir ao resto, un boli, inda que sexa plástico, non pode ir ao amarelo. Unha peza de xoguete non pode ir ao amarelo. Se eu teño unha carcasa de plástico do que sexa, unha caixa, un material de cociña, siliconas de cociña, por exemplo, unha espátula, non pode ir ao amarelo, vale? O amarelo únicamente pode ir o que teña este logo, porque indica que é un envase. Por qué? Por dúas cousas. A primeira, inda que vos sone moi pouco romántico, é que non pagou o canon previamente para que se poida reciclar. É dicir, se é un botón plástico que non está considerado un envase, cando chegue separado á planta de tratamento, non o van a tratar, vale? Será un resto. Quemarano, farán o que queiran. E a maiores, na gran maioría dos casos, é un plástico que pola súa composición non se pode tratar. Non se pode volver a fundir, non se pode volver a separar. Polo tanto, o xeito que hai de reciclalo a día de hoxe, polo menos en Galicia, sería queimalo para xerar enerxía, vale? O que se lle ten que facer. Polo tanto, insisto, as cápsulas de café de plástico como tal, se son envases. Se ti podes atopar este logo que che poño aquí de circuliño, irían en envases. Se non o teñen, tería que ir no resto. Todo o que teñas dúbidas, para o resto. Porque ademais pensa, ti imagina que botas un envase que é recuperable no resto. Cando chegan á planta de tratamento, manualmente se o ven, ou a máquina se o detecta, sí que o vai a quitar. Eso dá menos problemas a que ti non introduzas nunha parte que ten que ir separada e que a poidas contaminar. Vale? Por exemplo, pilas ou metais, ti podes contaminar, porque iso pode romper, podese volcar e podes contaminar o resto da banda. Mentras que se está separado, pódese coller. Esa é a parte. Por iso, eu insisto que as cápsulas de café son un problema. E ás veces eu xa sei que son moi cómodas e que hai máquinas que dan pois un café moi rico, que están pensadas con elas, pero se podemos, traballamos mellor co café que estea en gran ou molido, pero que estea a granel. É moito menos complicado. Algunha dúbida máis cos envases? Bueno, se vos parece vou seguir falando e despois se tedes algunha dúbida me parades. Como vos digo, vale, perdón por ler a pregunta, por certo, non todo o mundo está a ler o chat. Silvia nos pregunta, bueno, nos di que unha magua que directamente se queime para producir enerxía porque se produce dióxido de carbono, efectivamente, e outros que axudan ao cambio climático. No canto de revalorizar algún xeito eses materiais que van ao resto, pero que seguen sendo plástico. Habría que darlle unha volta ao sistema. Por suposto, habría que darlle unha volta ao sistema, pero como vos digo, as empresas que traballan recuperando eses plásticos, obviamente teñen que cobrar, o xeito que teñen de cobrar é cobrar un canon a todas esas empresas que fan eses envases. E a maiores é que hai plásticos realmente que non teñen moita máis solución. Hai tipoloxías de plásticos que teñen que ter ao mellor unha tintura especial ou unha dureza especial ou unhas características como poidan ser, pois eso, unha flexibilidade ou o que sexa, que non teñen moita traza de poder reciclalos ou de poder reciclalos como facemos cos envases, que se funden e que se volven a facer. Unha das opcións que se están a dar, pero xa con outro tipo de refugallos máis duros, ás veces, son as de, pois imaginade, nunha canteira
encher pois nas estradas, por exemplo, que ás veces temos que ter un peralte, non? Pois ese tipo de materiais ás veces van refugallos que xa non teñen outro tratamento, entonces van para acumular aí, ou en obras que necesitamos encher o mellor unha base para logo poder edificar, bueno, pois a día de hoxe ese tipo de refugallos que non podemos facer outra cosa con eles, estánse a empregar como material de construción. É unha das formas que se lle poden dar, pero cando non se lle pode dar outra, a única que nos queda é queimalo. É contaminante, por suposto, pero é a única que nos pode quedar. Sí, bueno, Ecoembes é un negocio, non nos vamos a abrir ese melón, é un holding de empresas, ten unha filosofía, de feito, onde a Unión Europea levanlle dar tirón de orellas unha boa tempada porque non está a cumplir con todos os requisitos que ten que cumplir, pero a día de hoxe é cas cartas que temos que xogar. Polo tanto, nós como consumidores podemos ter precisamente a opción de xa non xerar ese residuo para que despois non se teña que tratar. Dentro da medida consumir a granel, dentro da medida consumir envases que sexan o menos dañinos posibles. Cal é o problema? Que é o que imos falar agora, que moitas veces en alimentación temos un problema moi grande. Por unha parte, encantaríanos poder traballar con moitos materiales que son totalmente renovables ou que son totalmente compostables, pero o certo é que non son todo inertes que necesitamos. É dicir, eu para que teña un contedor que este directamente en contacto co alimento, non pode ser un material onde crezan fungos, onde se biodegrade moi rapidamente, porque pode reaccionar con eses líquidos, con eses azúcares que ten o alimento, entonces sería un foco de contaminación para o alimento que está contendo. Entonces temos que estar sempre xogando as dúas bazas. É o suficientemente inerte para que poida poñer un produto encima e non reaccione, pero logo, cando xa sexa un residuo, que se poida tratar do xeito mellor posible. É co que temos que xogar. Pero sí, é un problema un pouco complicado, daría para discusións moi longas. Entón, en medio de todo este monumental jaleo que temos, chega unha nova normativa que dende 2021 se entra en vigor por parte da Unión Europea, é dicir, a Unión Europea está obligando aos Estados membros que cambien esta normativa de uso. Silvia nos di, exacto, os consumidores somos os que temos que forzar as empresas a cambiar este tipo de envases e consumir un produto de cercanía que aforre na contaminación e no transporte, por suposto. Todo o que podemos mercar de xeito directo ao produtor, isto foi algo que vimos nas outras formacións, é algo moi importante, e dentro do posible consumir a granel sempre e cando as condicións sanitarias non o permitan. Pensade que o granel tamén ten moitos problemas de contaminación cruzada e pode ter moitos problemas de contaminación á hora de manexalo, pero se temos un manexo correcto, desto vai nos falar a miña compañera nas vindeiras webinars, é a mellor solución para non estar a encher o noso contedor de residuos. Como vos dicía, cambia a normativa e dende 2021 a Unión Europea vai nos obrigar a todos os Estados membros a adaptar as nosas legislacións para o uso de refugallos plásticos dun só uso. Non estou a falar de envases, porque pensade o que vos acabo de dicir, unha cousa é o envase que ven cun alimento que vai seguir sendo de plástico. Temos outras alternativas, por suposto, podemos ter envases de vidro, tamén pensade que pesan moito máis, se o temos que transportar tamén ten unha pegada de carbono maior, pero bueno, é unha opción. Temos envases de aluminio, que sempre cando non sexan tan pequeniños como estes, tampouco están mal, pódense darlle unha volta, pódense tratar, pero o que sí vai ser ilegal é que a partir de 2023, o sea, un ano nos queda, xaneiro de 2033 en España, vai ser ilegal empregar unha serie de produtos de plástico dun só uso. Por exemplo, culleres pequeniñas, platos de plástico, palliñas para beber, todo este tipo de utensilios que moitas veces en restauración empregamos moito, ou sobre todo empresas exactamente, como nos din, augas embotelladas de plástico, é un problema tremendísimo, xa os propios tapóns, o que pasa que, claro, o ideal é o reutilizable, contamina máis tamén o mover, pero é o ideal que nós podamos empregar unha opción reutilizable.
Volvendo ao tema dos envases, claro, ata fai non moitos anos nós tiñamos un sistema de retorno. Cando mercábamos leite, levábamos a botella antiga e o propio distribuidor recollía. O que pasa que cambiou todo o sistema de transporte, entonces agora moitas empresas non lle compensa levar todos eses residuos, todos eses cascos para retornalos. De feito, eses cascos non se tiñan que volver a fundir, sinxelamente hixienizábase e volvíanse a empregar. Cousa que a día de hoxe é o que precisamente por lei dende Europa lles van a acabar impoñendo outra vez. E non o sistema que temos a día de hoxe de que se fabrique un envase para cada produto, despois se teña que queimar ou se teña que procesar. Pero bueno, como vos digo, o tema de envases aínda non é o que vai a cambiar, pero o tema de plásticos dun só uso sí que temos un ano. O que teñades nas vosas cociñas, ou botade con el, ou gastade un ano, porque a partir de 2023 nin nos van a vender a nos os proveedores, nin podemos empregalo nos. Por tanto, temos que empezar a buscar materiais que sustituyan a este plástico, vale? E podemos atopar varias opcións, xa a día de hoxe. Unha delas, por exemplo, a min esta non me gusta demasiado esta opción, serían as palliñas que son de metal, que como podedes ver son reutilizables, veñen con estes pequenos cepilliños para limpialas por dentro, poderían higienizarse dentro dun lavabaixelas. Por que digo que a min non me gusta moitísimo? Porque a min dame moito medo que un rapaz lle poñades isto diante. Dame a sensación de que se vai facer daño, como que se vai meter no ollo, non sei. Non vexo máis opción, pero sí é certo que xa podemos atopar no mercado e nos vosos distribuidores este tipo de produtos metálicos, ou ás veces tamén se fan de bambú ou de madeira. O mesmo, teñen que limparse por dentro, é un pouco máis unha complicación, pero esta é unha solución. Se nós temos unha restauración onde empregamos moito este tipo de produtos, temos que comenzar a buscar xa un distribuidor que me abasteza de outro tipo de materiais. Outra opción, por exemplo, que a min me gusta máis, inda que sería de un só uso, sería estas que son de papel, inda que teñan un pequeno lacado, pero siguen sendo de papel. A min, xa vos digo, sobre todo para rapaces, pareceme moito máis seguras que as de metal. As de metal non sei che que son eu moi miedosa, pero a verdade é que me botan un pouquiño para atrás. Pero bueno, que como vedes, empezamos a sustituir esos obxetos que son de uso plástico por outros, ou ben que sexan reutilizables, ou ben que teñan outro material, vale? Pero, por exemplo, os palillos higiénicos van desaparecer, ou vai desaparecer de plástico, como vos digo, toda a cubertería. Pensade nun picnic que faríamos cando éramos nos cativos de todo de plástico para unha festa de rapaces. Todo eso vai cambiar. Todo eso temos que cambiar o chip e pensar ou empregar produtos de plástico, pero que sexan reutilizables, iso sí que os vamos a seguir tendo, pero de un só uso van a esmorrecer. E despois atopamos o que serían Silvia nos comentas, de papel hai que mirarlle moi ben a calidade, efectivamente, porque son tan malas que seguirán se mollas se desfán, ou incluso esa tinta co que están tintadas poden chegar a consumirse. Claro, es que co tema das palliñas eu non sei cal vai ser a solución. Non sei se as de bambú, pero os de bambú, é que vos comentaba antes tamén, temos que ter moito cuidado co que lle chaman bioplásticos, que é do que vamos a falar agora, porque moitas veces chamanlle bioplásticos, non se sabe a cantidade de plástico que ainda conservan, non se sabe a cantidade de fécula que aportan. É o problema que se desfán moi rápido. Entonces, en obxetos que van a estar moi mollados, como pode ser unha palliña, o que non podemos ter é unha transferencia, é dicir, un que non podemos ter é un material que metemos na auga que se xa desfai e que podo tragar eu. Iso é un problema. Entonces, eu xa non sei se dicirvos directamente que nos esquenzamos das palliñas, que as conservemos para persoas que a mellor poidan ter un problema médico e que teñan que non poidan beber, que hai xente maior, hai rapaces moi pequenos, o que sexa, e buscar algunha, e que xa non sei dicirvos de que material, vale? Pero que sexa inerte, que funcione ben e que non se desfaga. Pero, bueno, a mellor temos que esquecernos desta imaxe que tiñamos todos, non? De estar bebendo un refresco ou de estar bebendo algo cunha palliña, darnos de conta que eso ten un impacto ambiental moi grande e que temos que beber do vaso, os que podemos. O mellor hai que pensalo por aí. Porque, como os dicía, os outros materiales que empezan a aparecer son materiales que se lle chaman bioplásticos, que, como vos digo, siguen a ter unha parte de plástico, senón a maioría non funcionarían, non terían resistencia,
ou como teñen esta parte que é unha parte máis biolóxica, máis orgánica, degrádanse moi facilmente. Que é o que se busca, vale, que se desfagan. Un dos problemas que xa comezan a aparecer é que como se desfan, fan microplásticos enseguida, que isto tamén o temos que controlar. Pensade que este tipo de materiais, claro, é que pregunta Manuel Iglesias sobre, me imagino que sobre as palliñas, realmente son necesarias? Para min non, pero a ver, para min que eu podo beber, vale, pero pensa que a mellor hai xente maior que non pode beber ben. Hai xente maior que ten problemas de boca, de musculatura, entonces que lle axuda a beber unha medicación por unha palliña. Entonces as palliñas como tal teránse que conservar, pero mellor non como ata dos de agora os empregábamos, teránse que conservar, pois eso, como axunda para un rapaciño pequeno, que mellor tampouco poda co vaso, ou algo así, pero non esta idea de asociar as palliñas xa a unha festa e poñer 20 palliñas dun vaso, e todo este tipo de cousas, vale? Claro, dice unha persoa que tivo un ictus, perdón, unha non, dice Silvia, unha persona que tivo un ictus non pode ver o tragar ben por falle falta unha palliña. Claro, que é o que falábamos, ás veces a xente maior, incluso para tomar unha medicación desfeita no líquido, eh, claro, por eso vos digo, a palliña non é o problema, non é o inimigo final. A palliña vai ter unha función como o propio plástico ten unha función, por eso vos decía, o plástico vai seguir funcionando, o plástico vai seguir sendo un envase, pero a mellor temos que darlle unha volta de utilización dese plástico ou de utilización desa palliña. Bueno, pois farán as de bambú, por exemplo, de madeira, que se poidan limpar por dentro, xa vos digo, hai nas de metal, a min dame así un pouquiño de cousas de metal, pero bueno, a mellor se utilizan con xeito, ninguén escrava no ollo. Eu que sei, haberá estacións, pero temos que pensar noutro tipo de usos. É como vos dicía, de materiais, pensade que esta enxeñería de materiais ten moi pouco recorrido. Hai moi poucos anos que se empregan este tipo de materiais, entonces aínda non están no momento óptimo. Quizáis non sei se que chega a tecnoloxía tarde ou a normativa temprano. Pero a realidade é que nos atopamos moitas veces estes bioplásticos que se lle chaman, que se desfañen antes de tempo, no senso de que poden ser un problema se se desfan antes cando están en líquido, ou o que sexa, aínda non nos vale como envases, pois eu vos decía, non son inertes, poden proliferar fungos, poden proliferar algún tipo de bacterias que non nos interesa, entonces para empregalas nun solo día, eu sempre recomendo non facelo, quero dicir, se eu teño a posibilidade de ter inda que sexan de plástico, pero que sexan uns duros que poda meter para ir á playa, para ir a un picnic, pero que se poda usar durante anos, recomendos a día de hoxe, antes que mercar uns que uso un día, gastei enerxía para facelos un solo día e que xa os vou desbotar nun solo día. Para min, aínda estamos noutro punto. Pero para situacións onde non nos quedan outras, se temos que, pues, imaginade, montar un evento para 100, non temos lavabaixelas, que pode pasar moi facilmente, pero temos que montalo porque sí, pois é que sei, imaginade a típica festa gastronómica que temos moitas veces moitos concellos, non? Onde cada un leva o seu plato e tal. Bueno, pois dende o ano que ven xa non poderamos, xa non lle poderemos dar ese plato de plástico, temoslle que dar outro e pois ese outro terá que ser deste tipo de material, de, de fibras de bambú, de féculas de patata, que xa se levan a facer anos, ou de fécula de maíz, xa atopamos envases, incluso vasos, que soportan esta humidade, que soportan estas temperaturas, non moi altas, pero bueno, unha temperatura morniña, e que, a lo menos, cando se xeren eses residuos, ese volumen de residuos que xeramos nas festas, pois logo non sexa un problema tan grande a hora de degradarse. Perdón, que me atragantei. Entón, como vos digo, atopamos xa estas cousas no mercado, pensade, vos recomendo que vexades distribuidores que teñan isto nas súas cartas e nas súas ofertas, porque a partir do 2023 de xaneiro non vamos a topar outra cousa. Se nos, noso modelo de negocio, precisamos facer este catering ou este tipo de intervencións, témonos que esquecer do plástico. Eu recomendo vos que non o deixedes para o último día, porque ademais, bueno, agardemos que o ano que ven non teñamos o problema de abastecemento que temos este, pero a 2022 temos un problema de abastecemento e cando todos queramos cambiar a vez deste tipo de produto, imos a ter un problema. Como vedes, culleres de madeira, culleres feitas en produtos de bambú, de féculas de patatas e de millo, como vos dicía antes, e o a onde temos que ir.
Eu agora, por exemplo, estou a pensar nunha amiga miña que é de seguridade alimentaria, estaríamos a dicir esa culler prolifera fungos, esa culler pode romper con máis facilidade e pode ter contaminación. Bueno, non hai un material perfecto. Todo vai ter pros e contras, pero é cas cartas que temos que xogar. E agora ven a segunda complicación da historia. Porque imos a topar, empezamos a topar xa etiquetas, se antes vos decía que algo que sexa un envase ten que ter este logo, vamos a topar agora envases que teñen estes tres logos diferentes. Por unha parte, este que pon que é reciclable é precisamente o que me di que é un plástico que se pode tratar, que é un plástico que se chega a esa planta se vai tratar. Empezo a topar este que me di que é biodegradable, é dicir, que é un bioplástico, por exemplo, ou algo feito de mateira orgánica, como pode ser o papel é biodegradable, vale? Pódese desfacer, está feito, inda que teña unha parte de química, vaise desfacer. Pero tamén comezo a atopar o que lle chama compostable. E aquí moitas veces temos dúbidas. Cal é a diferencia entre un produto biodegradable e compostable? Bueno, a diferencia fundamental é que o compostable está prácticamente feito o 100% de produtos que poden ir a un composteiro, o que dicíamos antes, montas, féculas, celulosas, que non papéis, non pode ter nada metálico, as tinturas que teñen que ser tinturas biodegradables, non me valen unha tintura química que pode contaminar, e esos son os produtos compostables. Cal é a diferencia cos biodegradables? Que os biodegradables ou non se degradan de todo, hai partes, se son microplásticos, vanme quedar ese microplástico, ou se degradan van tomar moitísimo máis tempo. Polo xeral, un produto compostable en 6 meses nunha situación de composteiro, repito, nunha situación de composteiro, desfaise. Queda exactamente como a broa do café, igual. Mentras que un produto biodegradable empezas a deteriorar, pero non desaparece de todo. Non sei se vedes a foto, pero para min é moi significativa. O sea, nunha que é compostable, como podemos ver, pois restos vexetais, incluso cáscaras de ovo poden funcionar, pois restos orgánicos, terra, poderían ser incluso restos forestais, follas, pequenas ramiñas, todo iso iría compostable. Mentras que o biodegradable, aínda que co paso dos anos sí que se chega a desfacer, no paso dos meses non. Entonces, o biodegradable como tal non podería ir a un composteiro, vale? Sería un foco de contaminación. Non podería ir e ademais non me vai facilitar ben ese compostaxe. O biodegradable debería ir outra vez o verde, vale? No caso que nós teñamos un contenedor xeral no noso concello. E o que me aseguren que é compostable, sí que pode ir a compost. Cal é a diferencia para min como restaurador? Que o compostable mo van vender moito máis caro. Temos que ter isto moi en conta. Eu aquí vou facer abogada do diablo. Aínda que co paso dos anos, eu atrevo-me a dicir que en un par de anos o precio vai ser o mesmo, probablemente vai baixar o precio porque cada vez máis teremos máis materiais como os que víamos antes, que son compostables, que se defan de todo. A día de hoxe o precio é bastante máis alto o do compostable que o biodegradable. Se eu, por exemplo, lle vou dar un tupper ao meu cliente cas sobras e ese cliente o vou botar o lixo xeral, o verde, o compostable, esa diferencia de precio non se vai aproveitar, porque se vai acabar igual no verde, non se vai facer compost. Non sei se me estou a explicar. Únicamente en esa situación de compost se pode desfacer de todo. Se non vai se comportar como outro tipo de residuos. Entonces non facemos nada. Hai que pensar, vale, eu este envase despois onde vou tirar? Como se vai tratar? Hai opción de que isto acabe en un composteiro? Entonces invertimos en compostable, sen dúbida algunha. A única opción é que acabe nun contenedor xeral? Pois temos que ver se por custo podemos facer, pero se non o mellor compensa nos coller o biodegradable. Ten que ser así, é así ás veces de duro, pero ten que ser así. Temos que ver as opcións que atopamos no mercado.
repito vos, probablemente dentro duns anos, de moi poucos anos, por lei atrevo-me a dicir que cambiarán e que casi todos os envases dun só uso teñan que ser compostables, pero a día de hoxe no mercado atopamos os dous. Tedes que ver por precio como vos encaixa. Entón, que podemos facer nos realmente como restaurador para reducir os refugallos orgánicos? Vale, pois xa vimos antes que unha do xeito de tratalos se podemos facer ese compost, senón no resto no verde. Pero unha das cousas que xa podemos comenzar a facer dende cociña é regular as gramaxes. E ás veces isto é como un contra, sobre todo en Galicia, que temos un xeito de dar moitísimo, moitísimo de comer, non parécenos que para facer as cousas ben a xente ten que ir como superfarta e que sobre comida, e isto nós temos que ser conscientes da cantidade de alimentos que estamos a tirar, que non deberíamos, da cantidade de residuos que estamos a xerar. Se nós temos un menú do día donde, ou sexa o mellor incluso buffet libre, non é dicirlle ao consumidor que non bote, que non quede farto, non, ten que quedar ben satisfeito, pero tampouco incentivar que bote demais, que total queda no plato, vale? Porque como dicíamos antes, se queda na pota, pódese reaproveitar al día seguinte. Se queda no plato do comensal, iso é un refugallo. Entonces, intentar adaptar as gramaxes, vale? Para que sirvamos a cantidade que imos a comer. É mellor que facemos varios pases, vale? Pois alguén me pide eu que sei, por decir algo, unha paella, vale? Un arroz, vale? Servimos unha cantidade. Que vemos que o mellor esa persona quere comer máis, preguntamos, querelle que sirva un pouquiño máis? É mellor eso a non botar unha cantidade moi grande que despois sobre. Eso por unha parte. E despois, obviamente, se sobran no plato porque o consumidor non o levou, ofrecerllo. Primeiro por el, porque é un alimento que xa pagou, que o leve para casa, pode comelo, non xera ese residuo. Poño vos, seguindo ca liña dos materiais, por exemplo, este que se lle chama PLA, que precisamente de fécula de maíz, que xa falamos antes deles, sería unha das opcións que lle podemos entregar esas sobras. Pode ser outra opción, por exemplo, envases de aluminio, os típicos tuppers de comidas para levar vanse manter, ese sí que se van manter. O que non se van manter son os envases de plástico como tal, ese a partir do ano que vene desaparece. Incluso se é un cliente habitual, pois o mellor un envase retornable que vos poidan traer outro día, ou incluso eu, por exemplo, moitas veces xa, ás veces levo un tupper incluso da casa, non sei, hai xeitos de xestionar todo eso, pero para min tamén ten unha parte económica moi importante que vos como restaurante non vos tiñades que facer cargo de pagar ese residuo, é dicir, todo o que sexa baixar o nivel de basura que teñades na cociña de residuos orgánicos é algo que vos non tedes que estar a pagar, é algo que vos non tedes que estar a xestionar, vale? Entonces, polo tanto, as sobras de comensal, se pode ser que se as leve a comensal. Fundamental. Se pode ser que xa non se xeren, que se sirvan as comidas que racións xustas, sen pasar fame, sen quedar de cutres. Ben, os gramaxes, pero senón, que se as leven. Bueno, esta non sei se vos queda algunha dúbida de algún material en sí ou non, ou non sei se tratei algún residuo que vos vedes que dende cocina vos estades a xerar e que non tratei. Alguén preguntaba se a presentación vai quedar, se a presentación vai quedar, vais a subir na canle, se non penso que moitos de vos xa tedes o meu tanto, pero se non vos lo poden dar sin ningún problema, e dentro do que eu saiba, vos direi como podemos tratar os residuos que temos desde cociña. Este foi os que a maioría das máis importantes que eu detectei que podemos tratar. Recordarvos que desta campaña que estamos a tratar dun xesto así moi xeral, como sería a sustentabilidade na restauración, tocando moitísimos temas, pois no tema de refugallos, quería facer hincapié que cando facemos este bo uso, esta boa praxis de tratamento de refugados e de eficiencia enerxética, quero lembrarvos que estamos a facer fomentando un consumo responsable, que é moi importante ademais que comunicades esas boas praxis, porque axudamos a comunicalas e que alguén tamén poida aprender. O propio consumidor cada vez máis está a valorar que lle ofrezamos este bo tratamento dos residuos. É unha ferramenta distintiva ante a nosa competencia, se eu estou a facer ben e o de lado non, pois teño un plus, vale, dou igual de ben de comer, pero a maiores os residuos tamén os estou a tratar ben. Estamos a reducir moitísimo a contaminación e o desperdicio alimentario, que isto é unha peza fundamental, como vos digo, de todas as normativas europeas que están a chegar e dos propios obxectivos de desenvolvemento sostible.
de reducir o desperdicio alimentario, de reducir a fame cero, de crear comunidades que sexan máis sostibles, de diminuir este tipo de contaminación, é unha peza fundamental. Por min, a parte de teoría acabaría, pero, por suposto, o tempo que temos, se me queredes facer algunha pregunta máis, estou a vosa disposición. Non sei se vos digo, se tedes algunha dúbida en concreto por algún residuo máis que tedes localizado ou como tratar algún especial, algún material que vos sona. Sí, efectivamente, comunícanos dende a organización que o vindeiro xoves temos xa a seguinte webinar, que serían os puntos fundamentais de seguridade alimentaria, como vos levo dicindo, porque tocamos indirectamente durante toda a presentación. Vamos a aclarar precisamente como é o xeito de manexar o granel ou como é o xeito de manexar todo este PC, como recepcionar eses alimentos dos pequenos produtores, como conservalos, como podemos reducir as contaminaciones cruzadas, todo eso que se vai tratar xa nas seguintes webinars, que non vou ser eu, vai ser a miña compañera que é especialista en seguridade alimentaria. Pero non sei se tedes algunha dúbida máis. Bueno, Rocío, como eso que no hay ninguna dúvida, Sí, simplemente quería recalcar, bueno, sí que parece ser que hay aquí una sí, dúbida. Está. estános a preguntar que as palliñas de cartón, que son de cores, tamén poderían ir os de cartón azul. Non, Mm. as pallillas, este é o problema. O sea, o de cartón azul únicamente pode ir, por iso vos decía, sobre todo, o material de oficina. Nunca pode ir nada ao de cartón que sexa algo de papel que está mollado, por exemplo, que teña un resto de aceites ou determinadas cinturas que poden ser un problema. Algo, por exemplo, un sobre que nos teñen a típica ventaniña que son de plástico, hai que quitar a ventaniña. Exactamente, non, porque se teñen, dinos Silvia, porque se as manchas con algo alimentario non poden ir azul. Efectivamente, terían que ir non envases. As envases da pizza aos envases da pizza pasa o mesmo, ten moitísima grasa, ten que ir o xeral, o de restos. Se é orgánico se pode tratar, podería ir, perdón, se compós, se non ten que ir o de restos. A palliña non pode ir nunca, porque ti pensa que a palliña vai mollada e que ti chupaches nela. Entonces toda esa contaminación e toda esa saliva vai facer que ti despois non podes reciclar a ben. Os papeles que van a contedor azul para ben son, como vos digo sempre, secos. Se credes, rotos, pero non mollados nunca. Por iso non podería ir, non funciona ben no azul. Cartón, polo xeral, por exemplo, as caixas de Amazon, eso sí que é un problema. Polo menos das caixas de Amazon. As caixas de Amazon terías que lle quitar todas as partes da pegatina, que ás veces traen algo metálico, sabes? Cando as pegatinas ou os embalaxes teñen como unha malliña, ás veces, eso telas que quitar. Toda a pegatina tamén. Entonces, se o cartón está seco, está limpo, entonces pode lapidar e vai a cartón. Eso sí, as caixas de Amazon sí, pero as caixas dos alimentos, por exemplo, se ti tes medo que houve unha contaminación de graxa ou de resto alimentario, tampouco podería ir. Paquete de galletas, vale, puxo encima da encimera, non me din de conta, a encimera antes pasaron a balleta, mollouse e tal, xa non poden ir. É que o tema do papel, eu entendo que é moi confuso, e de feito o exemplo que pon Silvia das caixas das pizzas é o exemplo máis clásico. Unha caixa da pizza nunca podería ir ao papel, nunca, sempre ten que pensade que se algo ten graxa, se pode compostar o composteiro e se non, o resto, porque xa é algo orgánico, xa o temos que tratar como algo orgánico. Pensade que para reciclar o papel, esa papel rómpese, bótase nunha balsa con auga, eh, faise como unha pasta, logo esa pasta como desécase e prénsase. Se leva un pouquiño de aceite, inda que sexa moi pouquiño, vos pensades,
Pensade nunha balsa de auga que lle botades unha pinguiña de aceite. Claro, xa contamina absolutamente todo. Entonces, todo ese papel iría contaminado de grasa. E pode ser un problema, porque claro, se ti despois vas facer unha libreta, un libro, o que sexa, van contaminados de grasa. Pellets sí que poden ir ao composteiro. Moi boa pregunta. Pellets sí, por eso vos decía antes. Normalmente, cos restos que nos vamos a facer de un restaurante, non vamos a facer un compost de moi boa calidade. Por eso vos digo, xardín, moi ben. Horta, hai que lle dar unha volta. Porque o compost como tal, o compost bo, que está ben medido, que fai un profesional, que fai profesional no xeito de que alguén que sabe, que estudiou como ten que ser, normalmente ten unha parte orgánica, pois mondas, restos de froitas, todo ese tipo de, bueno, pois de residuos que falamos durante todo o día, e despois levan unha parte forestal, que é moi importante. É moi importante. Ramiñas de árbores, follas, toda esa parte, primeiro que lle dá ese composto que lle falta para que esa terra sexa completa, e a maiores que airee. Eu, por iso vos decía antes o exemplo do papel de celulosa mollado de cociña. Se vai moi apelatonado, non está aireado, apodrece, bota fungos e contamíname o resto do compost. Por iso, se lle botamos peles, por exemplo, van moi ben, porque ese pele non deixa de ser resina prensada. Entonces funciona moi ben para o composteiro. Funciona moi moi ben. Obviamente nunha medida, non botes solo pellet, pero funciona ben. Sí. Ou, por exemplo, restos de poda. Se nós temos un restaurante que ten xardín, podamos os árbores ou incluso a erva, tamén podería ir ao composteiro. Funciona moi ben esa erva mezclada cos resiños de cociña. Ben, Rocío, pois nada máis. Sí, Simplemente agora quería sí que recalcar que como estamos xa na hora, pois recalcar que aos participantes que asistiron hoxe ao webinar, pois a partir de mañán os daremos de alta na plataforma de teleformación, onde terán o material ali colgado, e onde poderán descargar o seu certificado facendo antes un test para superar a autoavaliación. Tamén recalcar de que o mércores que ven teremos o seguinte webinar que falou Rocío, que ten por título os puntos fundamentais da seguridade alimentaria. Vale, e estará colgado xa na web de Turismo de Galicia para as inscripcións esta mesma tarde. Vale, pois nada máis, Rocío, moitas gracias polo teu tempo, a todos por asistir tamén, e nada, vemos a próxima. Pois nada, lembramos que se temos calquera dúbida, me podedes mandar un correo, poñeros en contacto conmigo, sen problema. Veña, un saludo a todos. Veña, saludo, chao.